Bo día, comezamos unha nova semana e queríamos mandarvos unha mensaxe, ter unha comunicación máis sosegada sobre o que está sendo estas semanas a nivel político e sobre o que ven a partir de agora. En primeiro lugar, nesta semana creo que é absolutamente fundamental que todos e todas sexamos conscientes de que non podemos tirar por terra o enorme esforzo destas 7 semanas de confinamento. Que máis alá de que damos un paso adiante gracias ao esforzo de todos e de todas, é fundamental que nesta fase do desconfinamento, que neste momento teñamos especial atención, especial cuidado, todos e todas, de continuar cumprindo coas medidas, de continuar, en definitiva, cuidándonos e cuidando a todos e a todas como sociedade. Esta semana que acaba de pasar foi unha semana intensa políticamente, tivemos diferentes reunións con moitos colectivos do ámbito da sanidade, colectivos do ámbito da educación, opositores do ámbito da educación que, como sabedes todos e todas, sufriron moitas semanas de incertidume hasta que souberon que se aprazaba esas oposicións en materia educativa. Nos reunimos tamén con familiares de persoas que están nas residencias privadas do noso país e recollimos as súas demandas, as súas necesidades, a súa preocupación, que creo que de todos e de todas, pola situación que sigue habendo nas residencias privadas do noso país. E tamén foi unha semana na que desde Galicia en Común, a Nova Mareas, desde Podemos tamén, lanzamos unha proposta ao conxunto de forzas políticas do país. Creemos que a saída da crise no noso país ten que construirse ao redor dun consenso sobre o público, da defensa do público, da defensa da sanidade pública, da defensa, en definitiva, dunha intervención pública tamén na economía e da defensa, de alguna forma, dunha saída da crise que non deixe a ninguén atrás. Nos lle chamamos a ese documento a Galicia do futuro, é un documento que lle lanzamos ao conxunto de forzas políticas do país, e que lle lanzamos tamén aos asentes sociais do país. Insistimos, creemos que xa todo o mundo ten claro que non podemos sair desta crise con medidas de austeridade como foi no 2008. Todo o mundo ten claro que despois desta crise temos que reforzar a sanidade pública, pero tamén a educación pública, pero tamén, en definitiva, o conxunto de servicios públicos e a intervención pública da economía. Creemos que hai un consenso moi amplio no noso país que é fundamental que relocalicemos industrias estratégicas. Sobre todo isto foi e vai o documento que lanzamos esta semana, que se chama Galicia do futuro, que vos convidamos a ler, un documento que esta semana empezaremos a discutir, a debatir, a compartir con outras organizacións políticas, pero tamén sociais e sindicais. En definitiva, unha semana que no noso país tivo reunións e tivo tamén a búsqueda do consenso amplio para a saída da crise do coronavirus. No ámbito do Estado, tivemos unha semana na que creo que o fundamental foi as medidas que de alguna forma veñen a refrendar, a reforzar o escudo social que se está desenvolvendo dende o Estado para defender as maiorías sociais non só no ámbito sanitario, sino tamén no ámbito social e no ámbito económico. Como sabedes, o Consello de Ministros, e particularmente teño que dicilo ademais con unha ministra galega que creo que está facendo un traballo absolutamente fundamental como é Yolanda Díaz, ampliou o prazo para os ERTEs e outras medidas dese escudo social tan necesario nunha situación como esta. Ademais diso, se inicia no Congreso, a semana pasada foi a primeira comisión, esta comisión de reconstrucción económica e social do Estado. Desde Galicia en Común, eu mesmo participo e participarei nos debates e nos traballos desa comisión, unha comisión que creemos que é fundamental para asentar eses consensos que entendemos que agora mesmo hai sobre o público, sobre, de alguna forma, unha necesidade de sair da crise dunha forma antagónica á crise do 2008 e nesa comisión, polo tanto, eu particularmente traballarei nos próximos meses para que o noso país este representado e para que consigamos ampliar o resto de forzas políticas do Estado un acordo amplio en materia económica, en materia de medidas sociais, en definitiva, en materia de políticas públicas expansivas. E mentres, no noso país, en Galicia, esta semana e as semanas que levamos de coronavirus foron semanas difíciles.
onde vemos que, bueno, hai un goberno galego que, a pesar de que o conxunto de forzas políticas lle tendemos a man desde o primeiro momento, non acorda medidas con ninguén. Vemos un goberno galego que, ademais, está empregando no momento máis difícil a propaganda partidista, a propaganda, diría, electoralista, en situacións tan difíciles como a actual, pois, por exemplo, gastándose, bueno, un importante volume de recursos en poñer o logo a unhas mascarillas que van para o conxunto dos galegos e as galegas e que evidentemente non ten ningún tipo de sentido que unha administración pública trate de facer electoralismo con algo tan necesario e sensible como son as mascarillas. Vimos, polo tanto, no goberno galego propaganda, vimos un goberno galego que non exerce as súas competencias. E cando dicimos isto, dicimos que así como houbo moitos outros gobernos autonómicos que tomaron xa innumerables medidas de apoio ás familias, de apoio á economía, de apoio aos sistemas productivos, ao noso sector primario, etc., etc., o goberno galego non fai nada, non está tomando medidas, non está gobernando. O único que fai, e iso o terceiro que vemos no noso país, é facer constante e sistemática oposición ao goberno do Estado. Creo que o señor Feijóo sempre di que, evidentemente, así o é, ao ser presidente da Xunta, que é o máximo representante do goberno do Estado en Galicia. Pois o que lle pedimos, e o que creo que ten que ser, é que o máximo representante do Estado no noso país, o presidente da Xunta de Galicia, goberne para os galegos e para as galegas e non se dedique sistemáticamente a facer oposición ao goberno de coalición, ao goberno do Estado. En definitiva, esta mensaxe simplemente era, bueno, para facer unha fotografía do que foi esta semana anterior e, sobre todo, a partir de agora empezan os debates políticos de fondo, de profundidade. Nestas semanas creo que o fundamental foi e está sendo dedicarnos a salvar vidas, dedicarnos á atención á crise sanitaria. Pero a partir de agora tamén se van a dar, no marco desa comisión de reconstrucción, pero tamén no marco dos debates do día a día que todos e todas tedes con familiares, con amigos nas redes sociais, a partir desta semana, pois algunhas veces tamén serán con distancia, pero na rúa se van a dar os debates fundamentais sobre como temos que sair nesta crise, sobre o modelo co que vamos a facer políticas públicas para sair desta crise, sobre o modelo de sanidade, sobre o modelo de educación, sobre o modelo de economía, sobre o modelo tamén de produción e de forma na que entendemos que ten que ser a nosa sociedade, a sociedade galega, a sociedade de Estado, despois da crise do coronavirus. Aí, me gustaría ou nos gustaría facervos un chamado a todos e a todas a estar activos, a mobilizarvos, a estar pendentes en redes. Creo que é evidente que as dereitas e todos os seus aparatos mediáticos, os seus aparatos comunicativos están preparando tamén un escenario alternativo ao que nos defendemos. Nos creemos que se ten que sair desta crise con menos autoritarismo, con máis dereitos, con máis xustiza social, e creo que é evidente, creemos que é evidente que a dereita está traballando outra vez para o contrario, para sair con austeridade, para sair cunha crise que paguen as maiorías e non que, sexa unha crise na que todos e todas teñamos que apoiar tamén os que máis teñen. En definitiva, creo que é fundamental que todos e todas estemos alerta e activos. Empeza unha semana clave, dun tempo clave, no que evidentemente nos xogamos non só como vamos a sair desta crise, sino o modelo de país e o modelo de sociedade que necesitamos a partir de agora para o futuro. Así que moito ánimo, boa semana a todos e a todas.